descifrar, setia bien masterizar, terminando en la cama amarrar, como media vida, media piquia y la piel lisa. Anda por ahí. En la calle bota Van a salir los nuestros primeros, ¿no, Juan? O sea que tenemos que hacer la visera. Iso, triste e alegre, que despedimos a dous dos grandes que pasaron polo club. Agradecemos a presencia do noso alcalde, Abel Caballero, do concejal de Deportes, do vicepresidente da Asociación Gallega de Fútbol, Fernando Iglesias, de Ana, presidenta do Centro Cultural, dos expresidentes que tuveron, Chasquete, Botón, presidente da Comunidade de Monte Gregorio, e pois todos os entrenadores que tuveron durante a vida, que os fixeron como xogadores. Non queremos dar moito rollo, queremos facer unha tarde agradable. Vamos a pasar a Fran, que foi un dos entrenadores que tuvo, para que lea un breve glosario sobre os xogadores homenaxeados. Tiño unhas verbas preparadas, para non cagala, pois vou a lelas, se vos Gracias. Bueno, boas tardes a todos. É difícil decidir, como decía Doro, si o día de hoxe de tristeza ou de alegría. Algúns dirán que é un día triste porque toca facerse a idea de que non volveremos a ver xogar na Gándara a dous xogadores enormes, lucindo as nosas cores, a dous valentes soldados defendendo o noso escudo. Outros dirán que é un día alegre porque celebramos en familia a fin dunha emocionante viaxe de máis de 25 anos en comunión inquebrantable entre o noso clube e dous dos seus fillos máis queridos e aventasados.
Para mí, falar de Bruno é falar da maxia no fútbol, desa capacidade para aproveitar un pestaneso do rival para aparecer lonxe do seu alcance, coa elegancia do ilusionista de salón. A ninguén lle extrañaría nunca que Bruno podise salir a xogar en smoking, sacando coellos a chistera mentres que tira un paso ao hueco ou dándolle escoller unha carta ao central mentres que lle tira un caño. Pero nunca lle toparon o cuchillo entre os dentes, porque sempre fidelis na loita e nas batallas e sempre coa nobreza e coa humildade que lle fixo ganarse o respeto de máis de 3 generacións de rivales. Se Bruno era a cabeza do equipo, dende logo, Cristian foi indiscutiblemente o corazón enérxico, desbordante e xeneroso do noso equipo. Saludar a estes xogadores, estes homes que fan de o fútbol un arte e unha forma distinta. Saludar a toda a afición e decir que estar aquí es estar en terra de fútbol, en terra de fútbol profundo, real, en un grande clube que o próximo ano celebrará 100 anos. E só os grandes celebran 100 anos, querido presidente, querido Dorito. Só os grandes de verdad. E na víspera do centenario, 2 xogadores emblemáticos, como di o cartel de entrada ali cando fala de Cristian, a one man club. This means the whole life in a club. So congratulations, Cristian. Congratulations. E na porta de un papel que é 2023 Centenario Club Deportivo Valadares e entón é lista de petición. A lista de petición é cambio de viseira de grada, concedida. Reforma de vestuarios, concedida. Sustitución, iluminación por luz LED, concedida. Recheo de caucho no centro do césped sintético, concedida. Actos do centenario, 5.000 euros, concedidos 10.000, querido Dorito. Así que... Muy bien. Gracias, País, tamén pola túa entrega con Club Deportivo Mañadales. O alcalde de... ¡Muchas gracias!